Está en risco o futuro do Centro de Educación Especial San Xerome? Até onde chegará a pechazón e o encerramento da actual dirección? Ou se as numerosos pais e nais que asistiron onte á Asemblea Aberta convocada pola CIGA Ensino na Guarda amosaron públicamente a súa preocupación pola xestión do centro, logo de coñecer os detalles da sentenza que declara improcedentes os 4 despedimentos practicados en 2013. Nela, o xulgado do social considera probado que existiu unha manipulación descarada das contas do centro para, en base a unha ficticia situación de insolvencia, xustificar o cese de 4 traballadores incómodos para a dirección pola súa actividade reivindicativa e filiación sindical. Se temos en conta que en decembro de 2012 a entidade mantiña unha liquidez de 84.000 € e que nas cartas de despedimento se indica que o día 5 de abril carece de liquidez e polo menos realizou unha inversión recuperable a curto prazo por importe de 68.000, debemos tirar a conclusión de que se colocou en situación de iliquidez precisamente en previsión da realización dos despedimentos. Esta circunstancia abonda por si soa para declararmos a improcedencia do despedimento. E tuveron que fundamentar o despedimento nunha mentira. Cal é a razón real de despedir? Nos dixémolo desde o primeiro momento. Reprimir, castigar, e que a xente que queda dentro quede con medo. Porén, unha vez coñecida a sentenza, a dirección comunicou que non optará pola readmisión, o que suporá dilapidar perto de 150.000 € en indemnizacións das contas do centro, que ten como únicas vías de financiamento as axudas públicas e doazóns de particulares. E despois virán a final de ano a pedir para o San Xerome, se o San Xerome está, vai de sobrado agora. O sea, van desobrados, sacan 130.000 € e eu estaba pensando e dixo, é que isto pode levar a ruína ao centro, non solamente polos cartos que van a gastar agora, senón polos que van deixar de percibir nun futuro. De onde proceden os fondos do Emiliani? Nun 80 ou nun 90% son fondos públicos porque son subvencións da Consellaría, do Consello da Guarda, a cambio da non sei que, do Consello de Tomiño, do Consello... A ver, que os fondos dos Consellos e da Consellaría e de non sei onde salen de aquí, deste e do voso. É diñeiro de todos, eh? Eu négome o que o meu diñeiro se use, inda que sexa un único céntimo, en despedir alguén. Os motivos reais dos despidos remontanse ás numerosas sentenzas que desde 2008 leva gañado o colectivo de traballadores e traballadoras en base ao cumprimento do convenio, exixindo que non se lles aumentase o horario laboral, entre outras cousas. Despois dunha intensa campaña de desprestixio, en abril de 2013 prodúcense 4 despedimentos dentre os 9 que denunciaran a vulneración de dereitos. Desde entón, e durante 5 meses consecutivos, a CIGA Ensino convocou movilizacións diante do centro, ademais de 2 manifestacións na Guarda en demanda da readmisión. A CIGA Ensino, pola súa banda, plantexa interpor un recurso de suplicación á espera dos novos pasos que dé a xerencia. Os traballadores, o tempo, seguen a reivindicar a readmisión. Realmente se están cargando un pouco o proxecto San Xerome por unha cabezonería, por un seguir salíndose coa súa, a pesar de que todas as sentencias judiciales que hubo hasta o día de hoxe, e xa ten habido unhas cuantas, e o xuiz é unha persona imparcial que non conoce o San Xerome de nada e que está lá arriba, pero, sin embargo, todas elas foron dándolle a razón a estas persoas. Entón, eu creo que habería que empezar a pensar que alguén se está equivocando e que non son os traballadores.